Bueno, é que a miña inspiración é Galicia, entón Galicia está en todo. Está nos faros, está nos animales, nos alimentos da naturaleza, nas costumbres, nos oficios, en todas estas cousiñas. Galicia para nós é todo, é esencial. Hemos vivido aquí de sempre, a cultura, estamos inmersos, o entorno, que é un entorno rural. Maneira de sentir, esa maneira de manifestarse, creo que vai no noso ADN. É algo especial, único, non se pode obviar, creo que é innato. A min para pintar inflúyeme moito o clima, como a todos os que vivimos aquí, porque hai días de choiva, días de moita humedad, onde un proceso de secado de unha peza de seda pode ser moito máis largo. O traballo discurre dunha forma moito máis lenta. Hai días de sol, maravillosos tamén, con aire, con corriente de aire, onde o resultado é moito máis rápido. A pintura fluye dunha forma diferente. Hai días como de calma e días de rock and roll. Cando chega a primavera, de repente veñenme moitas ideas, moitas cousas novas. Para min a primavera é o renacer das ideas, non? É cando nacen a meirande parte das miñas novas ideas para o traballo que vou facer todo ese ano. Temos a 12 pasos da casa un monte onde recoller plantas para atinguir as nosas pezas. Podemos traballar o exterior cando o tempo permite, pero é moito máis do que parece. Eu creo que non temos nada máis característico que o noso mar, a nosa ría, as bateas. Eu creo que son un dos símbolos internacionais por os que se conoce a Galicia, non? Eu penso que a inspiración toda, sobre todo a natureza de Galicia e o mar, como dixen antes, para nós está moi presente. Tamén a tradición, as historias, as lendas. Galicia quizás se caracteriza por ser un lugar de moita naturaleza e máis calma. Entón, eu creo que é algo que estaría ben transmitirlle, non? A través dos nosos oficios, ao resto do mundo, esa calma, ese facer as cousas con cariño. Pois eu creo que podemos ensinar unha maneira de facer as cousas propia, que donde prima sobre todo a calidad, as nosas costumes, as nosas tradicións. Que podemos saber quen fai cada peza, de onde saleu esa madeira, quen a traballou, lle dou forma, quen pintou ese cadro, sabes? As persoas que están detrás ou estamos detrás destes traballos. No noso traballo de Galicia, eu creo que están presente un pouco toda a inspiración, non? Da natureza de Galicia, frondosa que temos, o mar está super presente, sobre todo nas ollas, pero bueno, en todo o traballo. Creo que sí que temos moito potencial en moitos sectores. Creo que as novas xeracións están facendo as cousas de maneira xa diferente, ou continuidade con algunhas que foron precursores e empezaron, pero sí que creo que en ese aspecto cada vez a marca Galicia é máis sinónimo de calidade, non? Non é fácil encontrar tanta creatividade por metro cuadrado como que estou a atopar dende que vivo aquí. Quizáis tamén, claro, eu vivo nestes círculos, non? Pero cando saio a feiras de artesanía fora de Galiza, doume conta de que aquí hai moitísima creatividade. Todos os días encontro cousas novas. Para min Galicia está integrada no meu traballo desde o momento que intento reciclar parte das cousas que ten os mobiliarios, as pezas antiguas, e ver como integralas con pezas novas, non? Entón, bueno, pues buscar un pouquiño que esa materia prima que temos en Galicia e sobre todo os artesáns que traballan todo ese tipo de materias e lle sacan moita rentabilidade a materia prima galega, as madeiras, os tecidos naturais e demais, pois que de alguna maneira estén visibles e decoren e ambienten un espacio e que den esa calidez
e que se vexa diferente, non? Entonces, bueno, apostar polo deseño galego e que este nos fogares de cada un. Pero para min é tan grande o que me transmite Galicia, é tanto amor que teño pola miña terra que, vamos, non me imagino a miña marca sin Galicia.